Benvidas, benvidos a un novo vídeo. Nesta ocasión vou vos falar sobre unha serie de consellos para todas as persoas que participades no concurso xeral de traslados ou CXT. O primeiro destes consellos vai ser que vaiades aquí á descripción deste vídeo e máis aos comentarios e que vexades dous vídeos que vos vou deixar ligados aí. O primeiro é un vídeo tutorial completo sobre o concurso xeral de traslados e o segundo é un directo que fixen o ano anterior nesta mesma canle. Por suposto, este ano tamén vai haber directos sobre o CXT e anunciarei a súa data nos vindeiros días nas miñas redes sociais. Así que, sen máis, imos coa intro e xa co vídeo. O primeiro que vos vou comentar é que é moi recomendable que visitedes as webs dos sindicatos, xa que ali ides atopar as vacantes e as xubilacións que van entrar no concurso xeral de traslados. Iso sí, tede en conta que tal e como funciona a Consellería, é moi probable que as vacantes provisionais, non estean disponibles ata que finalice o prazo de presentación de solicitudes ao concurso xeral de traslados, así que pode que non nos sirva de moito. Por iso, o recomendable é pedir os centros e localidades que vos queirades, por exemplo, en función da cercanía ou doutro criterio que vos consideredes, sen ter en conta que aí poda haber vacante ou non. Relacionado co anterior, tanto o profesorado en expectativa de destino como os funcionarios e funcionarias en prácticas, que estades, lembrade, obrigados e obrigadas a participar, poden a estes colectivos darvos destino de oficio, así que, ademais das peticións concretas a centros e localidades, non vos olvidedes tamén de ordenar as provincias. Outro colectivo de profesorado que pode participar no concurso xeral de traslados, neste caso de xeito voluntario, é o profesorado con destino definitivo. Neste caso, se queredes renunciar ao concurso xeral de traslados, debedes facelo no prazo correspondente e independentemente de que vos dean destino na adxudicación provisional ou non, xa que se vos desen na adxudicación definitiva non ides poder renunciar. E xa que estamos falando de renunciar, renunciar ao concurso implica a todos os efectos deixar de participar nel. Así que todas as persoas que podedes participar no concurso xeral de traslados e que despois teñades pensado pedir unha comisión de saúde ou unha comisión de conciliación familiar, lembrade que é requisito participar no concurso xeral de traslados. É probable que na vosa instancia de participación no concurso xeral de traslados atopedes unha opción que di renunciar ao baremo. Se o marcades, o que estades facendo é participar sen puntos, excepto cos que se correspondan co apartado de antigüidade. E xa que estamos a falar do baremo, se atopades erros nel, debedes ter moi clara a diferenza que hai entre as alegacións ao baremo e a actualización do voso expediente electrónico. As alegacións ao baremo fanse cando o mérito xa consta no voso expediente persoal, e se o mérito non consta é cando deberedes actualizar o voso expediente electrónico persoal. As alegacións ao baremo fanse na propia páxina web do CXT e a actualización de datos do expediente electrónico faise a través da páxina web de datos persoais, da que na miña canle tedes un tutorial que vos deixo por aquí arriba. E por último, e xa que falamos de méritos, lembrade que todos os méritos deben estar perfeccionados con anterioridade á data do peche do prazo de participación no CXT. E ata aquí todo o que de xeito breve vos quería comentar sobre o concurso xeral de traslados. Espero que vos sexa de axuda e lembrade que nos vindeiros días será o directo sobre o CXT no que poderedes preguntarme todo o que queirades. Veña, un saúdo, vémonos no seguinte vídeo.